As eleccións xerais tradúcense en Galicia na primeira gran remodelación da Xunta dende a marcha de Feijóo a Madrid hai agora 13 meses. Alfonso Rueda tivo que acometer unha remodelación do seu gabinete forzado precisamente polo expresidente da Xunta. Alberto Núñez Feijóo inclúe nas listas pro 23 de xullo a o ata o momento vicepresidente primeiro do Executivo Galego e responsable de Economía e Industria, Francisco Conde. Vai de número un o Congreso por Lugo. Tamén sai do Executivo Rosa Quintana, responsable de Mar. Era a única conselleira que, canda a Rueda, se mantiña no Executivo dende que Feijóo chegou á Xunta no 2009. Agora vai de dous por Ourense. Con estas saídas prodúcese o ascenso de Diego Calvo, que pasa de vicepresidente segundo a primeiro, mantendo tamén as áreas de Presidencia, Xustiza e Deportes. Ángeles Vázquez, conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, continúa a fronte dese departamento, asumindo agora tamén a vicepresidencia segunda. É a primeira vez na historia da Xunta que unha muller asume unha vicepresidencia. María Jesús Lorenzana pásase la conselleira de Economía, Industria e Innovación. A consellería que xestionaba el ato momento, Promoción do Emprego e Igualdade, vai asumir Elena Ribo. A outra cara nova do Executivo é Alfonso Villares, como novo responsable de Mar. As listas do PP pro Congreso complétanse con Miguel Tellado, de número un pola Coruña, mentres que Ana Pastor volve encabezar a candidatura por Pontevedra. No Senado, as listas populares incluen varios rostros coñecidos da nosa contorna, entre eles a do alcalde en funcións de Ribeira, Manuel Ruiz, que vai de número 3 pola Coruña. Esta operación busca facilitar un pacto no municipio entre o Partido Popular e o PBBI, un grupo escindido do propio PP. Aínda que a alcaldía é compatible cun cargo no Senado, a marcha de Ruiz tenta desbloquear un achegamento aos disidentes independentes das propias filas populares. Na provincia de Pontevedra, a número 1 o Senado é Pepa Pardo, concelleira na Boa Vila.